Era, não era mal ideia o mar profundo, sem parar um só segundo para apanhar estrelas do céu. No meio das nuvens. Ahora sí, moi boas noites a todos, a todas. No, a crise obriga a estas cosas. En vez de traer un técnico, pues, xa fai uns dous. Os que hai. A crise non obriga a ter o micro apagado, pero diso tienes que ter. Disculpas pola pequena, moi pequena tardanza. Bueno, normalmente non empezades máis cedo, pero pequena tardanza de que saída a última hora por unha serie de circunstancias e, en fin, estou aquí. Ai, vamos a apagar isto. O deixalo así. Cunqueiradas. Un día en Vigo estaba eu botando unha historia. Que vou botar hoxe? Pensaba botar outra, entrei por aí, non sei que me deu, que marchei para fora e volví para dentro con outra cousa distinta. Deu-me por aí, cousas que eu fago. Estaba contando esta historia que hoxe vou contar pero está cheo, isto é unha maravilla. E resulta que me dixo un tipo: iso non é unha cousa de cunqueiro, iso é unha cunqueirada. Explícome, este ano é o 100 aniversario do nacemento de don Álvaro Cunqueiro. E entón eu teño así historias, sempre as tiven, pero este ano, pois, como que as boto máis, porque, xa que é un home que naceu hai 100 anos, xa morreu, quero dicir, naceu hai 100 anos, pero onde vai o tempo que marchou para lá? Pois iso, que entón botas as historias, estaba botando unha destas, cando o home este me di, efectivamente, iso non é de Cunqueiro, iso é unha cunqueirada. Era de San Andrés da Comesaña, que son así un pouco brutiños, entón falan estas cosas así, e dixome ela así, e eu quedei así un pouquiño. Entón aclaroume, no, pero non lle dixo por mal, non lle dixo por mal, dixo yo porque Cunqueiro tiña unha forma de ver o mundo que non se sabía cando estaba en serio, cando estaba en broma, cando era verdade, cando era mentira, cando era fantasía, cando era realidade. Entón, tío, que fixeches foi efectivamente colocarte así como Cunqueiro, nesa dimensión do que non se sabe. E díxome esta cousa tan bonita: é como se ti de repente leras a Cunqueiro coas gafas de Cunqueiro, estas gafas así gordas que el levaba. Eu recordo a Cunqueiro de Vigo porque vivía ali, e entón a veces miraba con aquelas gafas, ese señor tan serio, pero sendo serio contaba unhas cousas que eran realmente alucinantes e que eu conto o meu xeito. Por exemplo, a historia da señorita Nati. El non lle chama a señorita Nati no libro que eu lin del, donde eu tirei esta historia, non lle chama de ninguna maneira. Eu chamo-lle señorita Nati por unha canción que aprendín cando traballaba de pinche na construcción, que era unha canción que cantaba un operario porque eu traballaba, que era: Natividad, Natividad, no sé qué tienes que no tengan las demás. Más neno. Natividad, Natividad, ladrillo. A señorita Nati, señoras e señores, chegou aos seus 59 anos sin coñecer o amor. Bueno, salvo algúns máis nenos, o resto sodes todos adultos, así que vou falar coas palabras tal como son, sin coñecer o sexo. O amor ás veces é unha maneira de falar. O sexo, quero decir, o sexo coñecía, o sexo dela coñecía. A ver, para aclararme ben, sin coñecer a práctica sexual, que supor que algún día nun espello, mirando para baixo, que sí, que non. Pero que é a práctica sexual, ou polo menos a práctica sexual, digamos, con outra persoa, esa non a coñecía. Por qué? Porque Natividad, Natividad, no sé qué tienes que no tengan las demás. A señorita Nati tiña unha cosa que non tiñan as demais. A señorita Nati tiña unha pata de pau. Tiña unha pata de pau. As patas de pau, isto pasou nos anos 50, máis ou menos. As patas de pau nos anos 50 non gustaban. Era unha cosa que non gustaban, era algo que como que na moda aquilo non estaba. Ti tiñas unha pata de pau e non podías ir polo mundo presumindo: tengo unha pata de palo. No, que dirán vostedes que papos son de Jollán, estos son xente lista. Isto dixo en todas partes, A ver. Non pensarán que vou chegar a Cangas e vou dicir: a ver, que vos sodes de Cangas, sodes medio parvos, chimpan mo mar, non? Entón, pois, eu en todas partes lle digo a xente que son moi listos. E nunca mo negan, nunca me din: no, que va, aí estás equivocado, aquí, no, sempre me din que sí.
Pero bueno, sí, seguramente que o son. E seguramente estarán a pensar, vaya unha parvada por encher que estás a botar, notase que viñeches a correr. Que iso de que as patas de pau non estaban a moda nos anos 50, nin estaban, nin estarán. Como se vai por de moda levar unha pata de pau, non? Están vostedes enganados, porque as modas son moi caprichosas, tremendamente caprichosas. As modas cambian, hai modas que un pensaría que nunca chegarían, e chegaron. Voulles dar exemplos para que miren que isto é verdade. Por exemplo, unha sobrinha miña, a un rao de anos, mirou nunha revista que viña de París, que ali en París, que sei que se levaba unha cousa que lle chamaban pantalón de pata de elefante, que eran así de pata ancha, non? Xa o día a palabra, elefante, non? E dixo, ai que horror, eu non penso por ese pantalón na vida, que horror na vida. E dixo, eu, tate calada, Beatriz, porque iso é unha moda que está en París, pero de París chega a Vigo un día calquera, ti acabas pondo o pantalón e gustache, ademais, como vai gustar iso? Non me gusta nada. Digo, che gusta agora porque é a primeira vez que o miras, pero dentro dun tempo gustache. Ai, mira, dígoche unha cousa, Candy, díxome, se algún día poño ese pantalón ti dasme unhas hostias. Perdón pola expresión, pero así foi como me dixo. Pasaron 2 anos escasamente e díxome, Candy, dame unhas hostias, pero dame tamén 8.000 pesetas que quero comprar eses pantalóns. Porque xa lle gustaban, parecían unha maravilla, que quedaban moi ben, que non sei que a moda, que, por exemplo, a ver, porque hai exemplos para que miren que non é falar por falar. O piercing, o de levar cosas en jan, non? A ver, se hai 50 anos van e dinlle a alguén que se vai por de moda andar con chismes enganchados, diche, estás todo como se vai por de moda andar con chismes enganchados por todas partes, pero bueno, que puxose de moda. A ver, de moda, non foi unha moda mayoritaria, pero hubo xente, hubo rapazada, e ainda hai algunha que non me meto, cuidadito. Non vayan pensar, aquí ven este que é un intolerante, non, eu estou aberto a todo tipo de fanatismos, por mí non hai ningún problema. Non, a ver se me entenden, queres pôr un chisme aquí, pono, quero lo pôr aquí no nariz, está ben, porque non, parece un moco, e sempre disimula, miranche un moco, non, é un piercing pola parte de dentro, é de quita e pon, mira, como era cos mocos era así, ras, van como trasladándose por todo, la cousa que quedaba así como acartoada, así encourada. Bueno, pois iso que, por exemplo, un lugar onde a mí me estorbaría un piercing sería na lengua, porque dice, ou nun labio que o leva con a xente. Nun labio, cuidadito que non foi ningún invento de agora, que os porcos toda a vida, non? Eu non son daqui, pero non son de moi longe daqui, chamabanlle un vinco. Non se chaman un vinco aquí para que non fosaran. Un lugar onde experimentei que o do piercing pode estar ben a ver, bueno, si vou non contar. Un lugar onde eu experimentei que o do piercing pode estar... Estaba un día na miña casa, onde vivo hai 20 anos en Santiago, eu son de Vigo, pero vivo en Santiago hai 20 anos, e resulta que estaba ali, tiña unha camisa que me gustaba moito, a típica camisa que che gusta tanto que a queres por todos os días. Pero claro, o terceiro ou cuarto día que levas posta, o efecto visual como que sigue funcionando, pero hai outros sentidos, digamos, ademais do visual, que empezan a, como diría eu, a mí, a devaluar a camisa, non? Como que chegas a 20 metros que guapo ben Candy, pero cando xa estás a 10 metros diga, que pasa algo raro. E cando estás moi cerca, no, Candy está guapo, pero onde está o porco ese que leva o vinco? Porque por aquí cheira e non... Bueno, en fin, entón eu dixen, vou lavar a camisa, pero como non ia por outra cousa, que era de noite, eu andaba con as pinzas así na man, xa puxen a camisa a secar, e levaba as pinzas na man, e a mí faloume o demo na orella. Faloume o demo na orella, como dixíamos de pequenos, el demonio en la oreja te está diciendo. A mí faloume o demo na orella e as pinzas, como sin querer, foron indo. Doeume, pero gustoume. Gustoume aquilo. Sí, aquela combinación de que che doi, que che guste. Experimentei despois durante moito tempo moitas cousas. Por exemplo, bebes e despois agarras
enchate as ganas de mexar, e non mexas, esperas, non? Esperas, e cando xa desesperas de tanto esperar, achegas a unha esquina e ai, non sabes se che vai ou se che gusta, esta cousa de que cando tes tantas ganas, tantas, e mirade como non falo, eu non falo por falar, bueno, as veces sí, pero normalmente non. O das pinzas, eu entrei nun local que hai en Vigo que lle chaman Picante, os que rin xa saben onde é, que está na Rúa do Príncipe, é un negocio que se dedica a cousas, é unha sex shop, e entrei, agora vou dicir o que din todos, non, fun por mirar que había ali, que sempre se di así, non, é como unha muller, hai moitísimos anos, eu era pequeno, que prometerse comigo, unha veciña, prometerse comigo, vai dime, Candi, que facías outro día na ferrería? Dixo, eu pasar por ali, pero ti, xa me dirás, a pobre da muller, pobreña, que era unha pobreña, quedou así como tamén, que lle fun dicir eu hasta, como, en que me metí? Ois, o que estaba, había pinzas de aceiro inoxidable neste tal sitio, nesta tal sección, había pinzas de aceiro inoxidable a 50 euros, por 50 euros comprou pinzas de roupa para todo Joián, e anda todo Joián con pinzas aí, de colorins, que é unha maravilla, un lugar, por exemplo, onde estou de acordo co piercing, a verdade é que sí, porque ese lugar non vale para nada, no en Vigo, bueno, non vale para nada, depende, que hai quen, eu teño un amigo, non, en serio, teño un amigo que o usa para facer compost, cuidado que ten as plantas papudas, ten aquelas, sobre todo as plantas así tipo de floración. Entrei un día na súa casa e mirei aquelas plantas e dixen eu, pero que lle botas esas plantas, compañeiro? E dime, que lle boto, espera aí, xa, botoulle aquilo, pero díxome que facían falta 3 meses para que aquilo fermentase, que non era, e que cuidadito a hora de ducharte, moito cuidado non andar por ali, que entón xa ala vai, todo que, e de vez en cando botarlle saliva para que aquilo, sí señor. En fin, non que estaba, que non quero continuar con esta, non, que dixía, porque non me metín, porque sí, dijo que se o en Vigo non che vale para nada, aparte deste amigo meu que se lle vale, o resto non, se o podes utilizar de soporte ornamental, por que non, pois hai un... En fin, que da mesma maneira que se puxeron os pantalóns de pata de elefante de moda, que se puxeron os piercing e tantísimas outras cousas que ninguén creería que se porían de moda, tamén se poden por de moda as patas de pau. Dentro de 20, dentro de 30, dentro de 40 anos, eu non o sei, pero pódense por de moda. E podemos asistir a unha discusión entre unha nai e unha filla. A filla que chega do instituto, e a nai que lle di, como é iso de que queres cortar unha perna? Como iso de que queres cortar unha perna para pores unha pata de pau? Como iso? Ai, mamá, la tienen todas en el insti.